E vamos a seguir amañá dando paso xa a seguinte das mesas, falando audiovisual como experiencia educativa, e para facelo contamos cos testemunhos de Mónica García, responsable de didáctica na Filmoteca de Galicia, e Suso Novás, coordinador do programa Aula no Festival Novos Cinemas, e de novo teremos despois no fin das súas intervencións un pequeno tempo para poder debatir e falar con eles, que tamén moderará Sergio. Entón, bueno, agora dou paso a Mónica, cando queiras, Mónica. Gracias, Uxía. Moitísimas gracias a Gabi por a invitación, por crear este espazo para compartir diversas iniciativas que se moven todas, ¿no? pola ilusión de transmitir o cinema audiovisual na aula. Eu son Mónica, como dice Uxía, traballo na Filmoteca, no que é o CEGAI, que acaba de mudar de nome. Comenzamos no ano 2007 un área de didáctica no CEGAI, na Filmoteca, co obxectivo de establecer unha programación regular que permitise descubrir un pouco a riqueza, a diversidade do cinema, sobre todo un aspecto importante, aprender a disfrutalo, non? Digamos que algunha profesora, cando falamos do cine, do cinema de autor ou da transmisión do cine da aula, dice, é como a literatura, unha cousa é enseñar el Quijote e outra cousa é transmitir, descubrir, ilusionar, desfrutar coa lectura do Quijote, non? Un pouquito sería o símil. Digamos que desde o 2007 temos unha programación regular na sala onde intentamos mostrar e achegar un tipo de cine ao que habitualmente a xente, os alumnos e moitos adultos non están acostumados. Un cine, en todo caso, que constatamos e comprobamos cada ano, que é moi próximo, moi cercano, que lles ten moitísimas cousas que dicir, e o que intentamos é un pouco arroxar luz, dámonos conta de dous aspectos moi importantes que apuntou Sergio, non? Uno, a escola, o instituto, o centro educativo como lugar, como o lugar de oportunidade, o lugar onde se pode dar este encontro dos alumnos co cinema. E outro, o papel do docente. O docente, ás veces, pois tamén o apuntaba Octavio, non? Podemos encontrarnos con Sergio, un auténtico entusiasta, absolutamente vocacional, na súa transmisión do cinema na aula, pero é verdad que ás veces os propios docentes podense sentir moi inseguros, non? Sobre o seu papel ou ante determinadas películas que poden considerar difíciles. Por eso, para nós tamén, unha pata fundamental de todas nosa área de didáctica é a formación e o acompañamento permanente ao docente, entendendo tamén que é unha formación moi exponencial, se o docente integra todas estas metodoloxías, no caso, por exemplo, de cine en curso, non soamente revirte nese grupo, senón que é algo como que se vai afondando, que se vai collendo seguridade co tempo, non? Ben, nesta liña, un libro que para nós foi importante cando empezamos no 2007 a desenvolver este tipo de programacións e logo a desenvolver varios programas educativos que coordinamos na Filmoteca, foi La hipótesis del cine. La hipótesis del cine é un libro de Alain Bergalá, un cineasta francés, que para nós foi moi iluminador na súa concepción do que debe ser a transmisión do cine na escola. En xeral, é un libro super ameno e super útil para os docentes para a transmisión do coñecemento da arte en xeral na aula. É un libro que nos recomendamos moito, que dá moitas pistas na aula aos docentes. As súas traductoras son Laia Colel e Nuria Eidelman, que son precisamente as fundadoras e as coordinadoras do programa Cinema en Curso, este programa do que hoxe os falaremos un pouquiño. Cinema en Curso é un programa que fundan, que nace no 2005 en Barcelona por iniciativa destas dúas persoas desde a Asociación Abauacú, e que actualmente se desenvolve en Madrid, Cataluña, Euskadi, Lituania, Argentina, Chile, Alemanha
que aquí en Galicia coordinamos desde a Filmoteca, comenzamos a traballar no programa no 2009. É un programa que xa vendo un pouco todos os territorios que participan nos dá unha idea da diversidade de lugares, de linguas, de contextos socioculturais, educativos diversos, pero digamos que é un programa que traballa na aula, no horario lectivo, non como Sergio tamén apuntaba este matiz que é importante, non se desenvolve en horario extraescolar, entra un cineasta na aula e traballa conxuntamente cos docentes para crear unha curtametraxe ao longo de todo o curso escolar. Comeza con unha formación e unha proxección inicial e rematamos coa estrea da nosa película. Para entender un pouco o universo de Cinema en Curso, gustaríame pasar un vídeo de making of xusto de pre-COVID, pre-confinamento, onde se mostra un pouco o modo a diversidade do programa. Estaría fenomenal pechar agora o vídeo e mutearnos para ocupar menos ancho de banda e así poder ver este vídeo que logo falamos. Silencio. Silencio, por favor. Silencio, vamos a grabar. Preparats? Preparats? ¿Actores preparados? Actors preparados? Actriz preparada. Sou preparats? Sonidista preparado. Pulgar? Sopun. Sonido listo? Sonidista listo? Sonidista preparat. Càmera preparat. Cámara preparada. Cámara. Càmera? Claqueta preparada? Claqueta. Seqüència 8, plan 1, presa 1. Secuencia 11, plano 1, toma 2. Plan 4, presa 2. Escena 8, plano 3, toma 1. Secuencia 10, plano 1, presa 4. Miradas, plano 2, toma 1. Zinema bian, 22. planoa, lehenengo toma. Secuencia 9, plano 1, toma 2. ¡Acción! Acción. Acción. ¡Acción! Acción. ¡Acción! ¡Acción!
Tallem. Tallem. Ya. Taller. Entallar. Espona. Ben, quería compartir un pouco este making of porque de algún xeito é moi difícil falar que, como comentaba Sergio tamén, dos procesos de creación na aula, sintetizalo todo nunha presentación tan breve de tempo, non? Pero estes procesos que acompañan en Galicia Marcos Flórez, Ángel Santos, Sacio Baño, Eloi Domínguez, Jaione Camborda, que además comparte con nos hoxe a xornada e logo podedes preguntarlle, perdonade, vedes a pantalla así, non? Sí. Calquera cuestión do papel dela no proxecto como cineasta que acompaña todos estes procesos, digamos que podemos ver pois un pouquiño a atención, a concentración, a escoita, o traballo colectivo en equipo, a celebración, non? Tamén do traballo, non? Como? Ah, vale. Digamos que, como decíamos, o objetivo que nos move tanto na Filmoteca como no proxecto é achegar ese cine que habitualmente pois está coa etiqueta de difícil ou que, bueno, na Filmoteca obviamente é a nosa responsabilidade, non? De poñer en valor este cine. Utilizamos referentes que van desde o cine mudo, desde as orixes ata agora. É un cine que constatamos que lles fala de unha maneira moi íntima, que lles permite reflexionar moito sobre as súas emocións e, sobre todo, que lles abre moitos horizontes, novas maneiras un pouco de relacionarse e de entender o mundo. Digamos que os referentes cinematográficos son un piar fundamental no proxecto. Traballamos moito desde o fragmento de películas ou de películas en integridade que tamén vemos. Traballamos moito a partir de estes cineastas, destes grandes cineastas que entran en diálogo permanente coa nosa película, con todos os nosos procesos de creación. Digamos que nunca hai folio en blanco, sempre temos unha guía, unha orientación, sempre temos un lugar onde acudir, son referentes moi diversos que mostran a pluralidade e a diversidade do cinema, referentes que comenzan ao inicio do curso escolar, cando comenzamos a filmar os nosos primeiros planos do mundo con móviles ou con cámaras das escolas, ata que empezamos a concebir, a pensar, a documentar a nosa película, incluso cando imos ao rodaxe, que pode levarnos a emoción e perder un poquinho o norte de que é o que imos filmar, e tamén incluso na montaxe, por suposto, e cando presentamos a nosa película nunha estrea final. Son referentes cinematográficos que digamos que parten do real. As películas de cinema en curso tratan de poñer moito en valor a contorna. Digamos que a materia prima directa é a nosa realidade, xa sexa en traballos de ficción ou en documental. Son películas, pois, por exemplo, Masono Recordo, falanos do pasado industrial de Cangas nas industrias conserveiras. Desde o noso nos conta a vida dos alumnos de Pedrafita do Cebreiro, que cada mañá o punto de encontro con outros alumnos é a escola, porque viven aillados nun momento de despoboación nas aldeas das montañas. Arredor do día, unha película de Cerdedo Cotobade, dos alumnos do CEIP de Tenorio, sobre a vida rural das aldeas da Zoa.
Digamos que a idea é sempre poñer moi en valor e aprender a mirar de novo o que nos rodea para velo desde os ollos dun cineasta. Todos os procesos de creación na aula son colectivos. Digamos que isto poñe... Decimos sempre que Cinema en Curso é un proxecto de pedagogía do cine co cine, porque están indisociables, íntimamente unidos os valores cinematográficos do proxecto con todos estes referentes que manexamos e os valores pedagóxicos. Todo o que é traballar en equipo, un proceso creativo, colectivo na aula, por en xogo, pois, traballar en equipo, o diálogo, o respeto, a asunción de responsabilidades. Un tema importante tamén que se apuntou é o lugar que cada alumno pasa a ocupar no proxecto, alumnos que ás veces pois non son moi afines a materias académicas, de repente no proxecto atopan un lugar, gracias a iso pois gañan en autoestima e se redescubren a sí mesmos. Tamén diríamos que é interesante o traballo novo que se xenera, o sea, a nova relación entre os equipos docentes e os alumnos. Pois isto tamén é algo que comparten sempre os profesores. Digamos que, claro, isto exixe introducir outro tempo na escola, outro ritmo e outro modo de traballo. Exixe sempre existe un compromiso importante por parte do centro para poder desenvolver todos estes obradoiros en horario lectivo con todo un grupo, é dicir, pois quinto de primaria, sexto, terceiro da ESO, primeiro de bacharelato artístico. Todo o grupo participa de maneira colectiva na elaboración da película. Isto exixe, a nivel organizativo, pois introducir cambios no horario e tamén esta maneira de que o cine entre a formar parte do centro dunha maneira moi estructural. Para iso, esencial e clave a formación aos docentes. Aquí podedes ver como procesos de creación ao longo do curso, desde a montaxe, ao traballo coas libretas, ao espazo de cine que compartimos na aula entre todos, momentos das rodaxes. A formación dos docentes é unha pata esencial, metodoloxías sempre pensadas para poder ser aplicadas na aula. A formación non é algo como unidireccional, senón que o que pensamos que fai máis rico ao proxecto, estamos convencidos, é o traballo en equipo que facemos permanentemente. O cineasta, o equipo de Cinema en Curso e os docentes traballamos en formaciones xerais onde todos compartimos as nosas experiencias e de maneira máis pequena, individual, adaptando todas as metodoloxías, materiais e necesidades ao proxecto específico do centro. Isto o que fai é, en todo momento, estar retroalimentando as metodoloxías, os materiais e tamén facendo que realmente o cine poida entrar dunha maneira moi transversal e moi global no día a día das materias na aula. Digamos que o obxectivo non é que a través de Cinema en Curso estes alumnos se dediquen o día de mañá a ser cineastas ou a formar parte de equipos audiovisuais. Digamos que o obxectivo un pouco en que se convertan en espectadores da súa vida e do seu entorno máis próximo e que isto lles axude un pouco a ter unha sensibilidade, outra maneira de mirar moito máis amplia e complexa, non? Pensando no título de o cinema como experiencia vivencial, pensaba en todos os momentos de creación, de rodaxe, hai miles de anécdotas, pero tamén nestas imaxes que pasamos, que foi cando chegou o confinamento, bueno, isto se me engancha,
de repente o cine seguiu vivo, non? Seguimos conectados entre todos os lugares, entre todos os territorios a través do cine, filmando primeiro desde as ventanas da nosa casa cando estábamos pechados e non podíamos sair, e logo cando pudimos salir filmando os nosos primeiros paseos e a irrupción da primavera e reflexionando moito sobre o que estaba ocurrindo reflexionando desde o cine, non? Vino un pouco a ser o vehículo para seguir compartindo e seguir conectados, non? Na aula, nese momento. Termino, porque logo podemos abrir, pois falar un pouco, interesante tamén o punto de vista de Jaione Camborra como cineasta que acude de novo ao centro, non? Ocupando outro lugar traballando cos rapaces, non? A idea de traballar cos nenos desde o cineasta non é simplemente enseñarles a usar a cámara, enseñarles a usar o son, digamos que o esencial da entrada do cineasta no día a día do colexio é un pouco acompañar esas novas maneiras de mirar e transformar as sensibilidades, non? Unha cita de Mai Iglesias. Mai Iglesias é unha mestra do CEIPAR Rúa de Cangas, un dos centros que comenzou desde o 2009 a traballar en cinema en curso en Galicia. Fai pouco lle invitaron a unhas xornadas e pedíronlle un pouco que explicase que era para ela, o que suponía para ela para o centro Cinema en Curso. E comentaba: Cinema en Curso foi e é unha ventá que se abriu e me fixo ser capaz de ver o que me rodea de outra maneira, con outra mirada. Cinema en Curso é pausa e reflexión, posta en valor do próximo, aprender a escoitar aos maiores, aprendizaxe lento e tranquilo, é equipo e consenso, é crear, coñecer e valorar outro cine. Cinema en Curso cambiou a miña vida personal e profesional. Cada curso, cada ano, aprendo, me sorprendo, desfruto. Faime mellor a mí, as miñas compañeiras de equipo e, sobre todo, creo fielmente que é unha oportunidade única para os meus alumnos. Pois, non sei se logo, como abriremos un turno de reflexión ou de preguntas, se queredes, por mi parte, podemos emplazarnos logo para falar calquera dúbida do proxecto ou dos proxectos que en xeral traballamos desde a Filmoteca. Estupendo, Mónica, moitas gracias. Pois Gracias. así o faremos despois. Bueno, pois vamos a seguir pasando a escoitar a Suso Novás, coordinador do programa Aula no Festival Novos Cinemas. Adiante, Suso. Hola, boas a todos e a todas. Gracias polo convite, polo esforzo da GADIC de darnos a oportunidade de poder compartir experiencias. Bueno, eu estou aquí para falar do proxecto educativo de Novos Cinemas, que é un festival adicado ao cinema emerxente, adicado ás primeiras e segundas longametraxes dos cineastas que empezan a camiñar paseniñamente no mundo do cinema, e que se desenvolve nunha cidade pequena, como é Pontevedra, na que, cando empezamos a desenvolver o proxecto, fomos conscientes de que había unha serie de proxectos de natureza formativa e interacción social que nos interesaban moito, como eran o Seminario Permanente de Jazz de Pontevedra, a Escola de Banda Deseñada de Kiko da Silva e na área máis reglada a Escola de Restauración da cidade. Eran tres proxectos que para nós aportaban transferencia de coñecemento, adquisición de habilidades e competencias e retorno a nivel social. Entón, cando nos empezamos a desenvolver o proxecto, tiñamos moi claro que tíamos que ter unha liña educativa ou de alfabetización ou de formación, se queredes ver así, que pudese coller todo o espectro vital, porque dentro do equipo do festival sempre pensamos que todos os seres vivos e os seres humanos en concreto aprendemos hasta que deixamos de estar neste mundo, non? O sea, creo que o aprendizaxe é constante. Entón, pensamos en deseñar unha liña educativa que poidese satisfacer, e poñemos entre comillas, os nosos obxectivos, que era poder dar unha serie de facetas de interacción social aos diferentes estratos de poboación. Entón, deseñamos un programa que, como os decía, se chama Aula, onde
Este nome funciona como unha especie de contenedor elástico que nos permite implementar unha serie de actividades que van dende actividades feitas nos propios centros educativos antes da propia celebración do festival e actividades onde facemos que os centros educativos veñan a nós. Gustaríame poñer un pequeno vídeo antes de seguir falando para que vos fagades unha pequena idea. O que acabades de ver é unha das estruturas máis fortes deste programa que o que denominamos na clase, que desenvolvemos con centros de infantil e de primaria que a través de recabar información, negociar cos centros educativos e contar que a axuda das xentes culturais da cidade, en este caso dúas mestras e de diseñadoras e artistas plásticas que forman parte do equipo docente do festival, e propoñer unha serie de actividades nos propios centros educativos, orientadas sobre todo ao sector máis pequeno da poboación, adaptándonos aos seus horarios, que son moi pequenos, sabes que son en infantil son entre 40 e 45 minutos, e desenvolvendo unha serie de actividades que sexan, por unha parte, lúdicas, e por outra banda, que nos permitan que a interacción directa co medio e a experimentación poida ser transversal. O sea, falamos neste caso de o que é a prehistoria do cine, o precinema, posibilitando sempre elementos de natureza científica, social e de experimentación, onde vexan que, como antes de que nacese o cine, hai unha serie de inventores científicos que intentan experimentar e intentar entender como o ser humano percibe un movimento, non? Esta para nós é unha das actividades máis importantes e máis satisfactorias porque é cando somos conscientes, que a idade que temos os que vamos aos centros a impartir estes pequenos obradoiros, a capacidade de análise, reacción, sorpresa e felicidade que aportan os alumnos. Falábamos de chegar a todo o espectro, non? Se por unha banda temos aula na clase, por outra banda tamén desenvolvemos proxectos que vayan a outros estadios vitais. De feito, todo isto só é posible gracias á colaboración das diferentes administracións e dos centros educativos de diferente natureza. Outras actividades que máis nos reportan a todos os niveis e sobre todo nos permite apostar pola interacción social e polo reforzo da capacidade creativa que temos na comunidade, en Galicia, é un obradoiro que desenvolvemos coa Universidade de Vigo, no que un cineasta galego, escollido por nós previamente, propón a celebración dun obradoiro que durante 2 meses e medio do curso académico que se imparte na Facultade de Comunicación Audiovisual, titoriza o desenvolvemento a través dun tema concreto, pode ser o retrato, pode ser o río Lérez, como foi os primeiros anos como vertebrador da vida, da cultura da cidade, titoriza os proxectos de 10 alumnos que, traballando en quórum, a pesar de desenvolver proxectos individuais, ao longo deses 2 meses, como comentaba, desenvolven un proxecto dende o punto cero ata a súa exhibición como apertura no Festival Novos Cinemas. Estes obradoiros foron impartidos por Luis Patiño, Jaione Camborda, Eloi Enciso, Eloi Domínguez Serén, Oliver Laxe,
E aquí o que nos interesaba moitísimo era, por unha banda, estar no meollo dun campus como é o Pontevedrés, que aposta pola creatividade. E, por outra banda, fomentar a interacción entre o talento recoñecido a nivel autonómico, nacional e internacional dos nosos cineastas máis representativos e ver como nesa interacción agroman xa pequenos destellos, pequenos brillos de como un campus que aposta pola creatividade xa empeza a despuntar. Por outra banda, isto son as actividades que desenvolvemos xusto antes da celebración do festival. Son actividades que van pegadas á axenda académica, con protocolos de negociación cos centros, para poder desenvolver actividades ao longo do curso académico. Por outra banda, xa no propio certamen, seguimos desenvolvendo actividades que promoven a interacción, o formato lúdico, que para nós é imprescindible. Toda a xente que participa nas actividades tense que divertir, ten que pasalo ben e adquirir, pois, na medida do posible, uns coñecementos, unhas habilidades e unhas competencias. E pensamos que, debido a como está a xenda académica no bacharelato, polo menos na nosa cidade, que era extremadamente complexo poder desenvolver actividades nos propios centros, propuxemos unha serie de actividades nas que sí, durante a celebración do festival, o alumnado de ESO e de bacharelato podese participar con nos directamente. E a actividade que máis nos resultaba positiva, frutífera, sobre todo atraínte para os alumnos, era posibilitar no Museo de Pontevedra, no Teatro Principal, o encontro entre este alumnado, o de ESO, do bacharelato, con determinados cineastas que temos unhas relacións bastante imbricadas no festival. Chamamos de encontros cos cineastas e posibilitar o encontro dunha cineasta como Jaiona Camborda ou dun cineasta como David Fidalgo, que presenta a súa obra se exhibe, e despois mantén un faladoiro cos alumnos asistentes. No caso dos encontros, sempre graduamos en función das capacidades, das habilidades e das competencias do alumnado que obras traballamos e que obras non. Temos a sorte na cidade de ter un bacharelato artístico, entón, co bacharelato artístico temos a tendencia de buscar unha relación moi imbricada entre os seus estudos, a súa liña de estudos e o cineasta co que se van relacionar nesa actividade. Por outra banda, tamén, a pesar de que a pandemia o 2020 foi catastrófico para todos os festivais, desenvolvíamos actividades con proxectos educativos de natureza europea recoñecidos como o propio CINET, Cinema en Curso, do que o noso compañero Ángel Santos é un dos docentes. Desenvolvemos tamén unha relación ca Escola de Cine de Madrid, ca ECAN, porque entendíamos que, se ben é certo que había que desenvolver actividades para os estudantes de infantil, os estudantes de primaria, os estudantes de ESO e os estudantes de bacharelato e os estudantes universitarios, tamén había unha especie de oco que non tiñamos máis medido, o suficientemente calculado, que era que podemos ofertar a unha población adulta que ten un interese moi determinado, moi avanzado respecto ao cinema, o que quere complementar o seu itinerario cultural, ou que xa son xente semiprofesional ou profesional que busca complementos formativos. Entón, a ECAN nos posibilitaba facer obradoiros moi específicos. O do 2019 foi impartido por Santiago Racac, que posibilitaba xuntar todo ese espectro de interese con determinados estadios vitais, que podían ser os estudantes universitarios que querían asistir a ese obradoiro, os profesionais que querían asistir aos obradoiros, cidadáns que querían participar dele. Creo que aquí, a verdade, podemos deixalo e despois, se queredes, podemos falar sobre como se desenvolven as actividades. Moitas grazas. Estupendo, Suso. Pois damos paso entón a Sergio para que modere esta parte.
Bueno, pues continuamos con este debate también muy interesante, ¿no? Ya un poco desde los cineastas o desde el mundo más de los profesionales del cine, ¿no? Y de su implicación directa en los centros educativos, ¿no? Tanto con el diseño de programas como con la acción directa, ¿no? Igual podríamos empezar por esa acción directa, ¿no? Ahora que está Jayone también aquí con nosotros, que ha tenido esa relación, ¿no? Y Suso también, que tienen esa relación directa en el aula, ¿no? Y que de alguna manera nos pueden hablar un poco de qué huella creen que de alguna manera ha dejado, por un lado, en el alumnado, por otro lado, en el propio profesorado participante y diría también qué huella ha dejado en vosotros mismos, ¿no? Cómo ha sido esa experiencia y cómo ha posibilitado quizás un cierto enriquecimiento o una manera de entender diferente, ¿no? de esa primera quizás visita o esa experiencia que va perdurando en el tiempo. Cualquiera de los dos, pues adelante. Se me escoita ben? Sí. Bueno, hola, grazas polo convite tamén para poder falar de algo tan importante como é a pedagoxía do cinema. Pois no meu caso, pois comenzando un pouco por o que me aportou, non? O sea, sempre te fai repensar o cinema, ¿no? Ademais de abrirte uns espazos, unhas experiencias que de outro xeito non poderías vivir, non? De feito, eu tiven incluso experiencias que inspiraron para os meus guións ou películas con que os propios alumnos inspirados nos mestres, ¿no? Tamén poden incluso inspirar tamén a un cineasta, ¿no? Ademais, bueno, cando ves que realmente o proxecto transforma aos alumnos que levas nesa relación tan intensa todo o ano, porque realmente é unha experiencia moi forte, e ves como deixa esa pegada, ¿no? A experiencia, pois sempre é moi reconfortante, ¿no? E bueno, creo que bueno, o sea, para min é importante como Cinema en Curs tamén nos aporta todo un material, ¿no? Toda unha forma pedagóxica de ensinar, como nos vemos moi acompañados dos profesores, ¿no? E nos a vez tamén, como nos ás veces, cando temos dúbidas porque igual non está a funcionar algo que debería estar funcionando no grupo ou que sexa, podemos recurrir aos coordinadores, ¿no? Tanto a Mónica como a Laia e Nuria, sempre hai, pola súa banda, pois non só unhas ideas, sino tamén uns documentos que sustentan esas ideas, ¿no? Que nos dan a nos moitas ferramentas para afrontar todo, ¿no? Como decías antes, nos traballamos con fragmentos de cinemas, de filmes, ¿no? De cineastas, pues, como ben mostrou Mónica, de moito peso e rigor. E, por exemplo, pode ser que non este funcionando a metodoloxía, ¿no? Pois temos un documento que nos axuda un pouco a plantear diferentes formas metodolóxicas de afrontar un visionamento, ¿no? Entón, nese sentido, estamos moi arroupados. Pero sí que é moi importante que tamén comentaba Mónica de trasladar esas emocións, ¿no? esa ilusión, tamén esa seriedade que o comentabas ti, Sergio, porque é moi, o sea, esa responsabilidade para co plano, ¿no? Toda esa toma de decisións que hai detrás dun plano que eles viven na súa propia carne a hora de plantear un retrato, ¿no? Como falas co retratado, como lle encuadras, en que contexto, de que maneira, recurrimos aos mestres para ver esa riqueza de formas de retratar, por exemplo, ¿no? E como eso tamén, todo ese darse conta de todas as decisións que hai que tomar, tamén se decatan como espectadores, de todas as decisións que hai detrás, ¿no? de cada visionamento, de cada espectador, ¿no? O sea, de cada cineasta. Co cal xa aí estamos un pouco na idea de darse conta que todo é unha toma de decisións e, polo tanto, hai que analizar un pouco tamén o que nos están querendo decir a través da imaxe, ¿no? O sea, sí que hai retratados que falan a voz do cineasta, ¿no? Pero tamén é moi de eso que só o linguaxe cinematográfico pode darche, ¿no? Esa celebración da luz, da climatoloxía, da natureza, ¿no? De pôr en valor tamén esa forma de mirar. Para min, por exemplo, temos esa finalidade de hacer en conxunto ese documental, pero facemos un traballo previo
cos seus propios móviles moitas veces ou que teñan na casa, de eles rodar a natureza, por exemplo, sensibilizarse con ela, ¿no? E incluso que podan rodar un amanecer, esa excepcionalidade, ¿no? de observar como cambia a luz unha mesma árbore, ¿no? E todo isto vai sensibilizando, vai facendo que eles vayan como atizando as súas antenas perceptivas, ¿no? Ao longo do curso. E cando chegamos ao documental, na que existe unha idea de consenso, dun traballo moi tamén sociolóxico entre eles, ¿no? De como deben interactuar, de como un pouco, pois ese traballo, pois, incluso de egos, de a idea do outro, de facer algo en común que lles une moito tamén, non? Pois aí xa teñen, digamos, esa sensibilidade adquirida, non? E, bueno, un pouco, non sei que máis estaba na túa pregunta, que poida responder. Sí, la huella que deja también en el profesorado. Sí, que o profesorado tamén, claro, nos acompaña na formación. De feito, hai unha formación no verán que nos xuntamos todos os profesores, o sea, moitos dos profesores e moitos dos cineastas, bueno, nunha zona rural de Cataluña, ¿no? De todas as zonas que se imparte Cimencurs, e repensamos tamén, ¿no? Poñemos como, pois collemos todas esas metodoloxías e tamén repensamos un pouco entre todos pois novas formas de mellorar, de facer crecer. É un proxecto que sempre está crecendo, ¿no? Sempre hai novos documentos, novos fragmentos, cada ano ves que realmente non está estanco, ¿no? Que vai como medrando. E en ese sentido, bueno, se converte un pouco no teu cómplice, o sea, no teu compañeiro de viaxe. É moi importante porque fan un traballo de fondo, nos imos aí, digamos, como un estado de excepción, ¿no? Nesa transversalidade das asignaturas que é moi importante, ¿no? Porque o coñecemento é e se expande e iso creo que en Cinemencurs tamén se eleva, ¿no? Que non son departamentos estancos de coñecemento. En ese sentido, pois os profesores fan un traballo de fondo, por exemplo, nas investigaciones, no traballo tenemos una zona donde vamos pues colgando cosas importantes que van a favor do proxecto ou dos cineastas que temos visto, mezclan coas súas imaxes gravadas, ¿no? E entón, eles van facendo como un traballo de fondo moi importante para que cando tamén o cineasta chegue, pois eso vaya medrando cada vez máis, ¿no? O sea, é moi importante e creo que tamén están moi acompañados, ¿no? Nese sentido. Moi bien. Suso? Pois, a ver, creo que é como unha especie de circuito, non? O que apuntaba Jaione. Hai un proceso de enriquecemento global porque cando nós que traballamos en un espectro amplo e as actividades son moi diferentes, eu, por exemplo, teño moitísima fiabilidade cando se fan os obradoiros na universidade porque teño moi claro que está todo moitísimo máis controlado porque teño unha confianza cega no cineasta e nos alumnos, pero cando vou a un centro de infantil ou de primaria, teño que recoñecer que vou moitas veces acojonado, pero acojonado porque é un nivel de escrutación de tal magnitude onde eu sempre vou acompañado de dúas amigas porque nos temos a parte pedagóxica a que está nos centros educativos son dúas compañeiras e o complemento formativo do festival son outras dúas axentes da cidade que ten unha asociación que se chama Taber Aberto que desenvolve proxectos de ámbito artístico, social e inclusivo e fan uns talleres moi específicos para o festival, non? Entón, nesa área, cando eu estou no medio, tes a sensación como de vacío, porque chegas a unha aula con 25 cativos cos que tes que estar 45 minutos e de repente son 90 ollos mirando para ti, escultándote de cabo a rabo. Somos tres máis os profesores, non? Habitualmente tamén lle damos información previa para que poidan ir guiando. E cando falo de guía, con eles é guía, porque non é imposible outra cousa, non? E aí temos a vertente máis lúdica, non? Máis de xogar cos nenos, porque está a maxia, como funciona un zootropo, se che poñe a moneda debaixo do vaso de cristal, por que non a percibes? Entón, imos explicando paulatinamente durante eses 45 minutos que para min son, os lo digo en serio, esgotadores, porque prefiro un seminario de Tarkovsky onde teña que estar lendo, porque é tal nivel de demanda, é maravilloso, porque logo sales feliz de ali, pero estamos 4 horas e sabes como se viras da guerra, non? E logo ves tamén que
outras cousas que pasan no profesorado é que estou totalmente de acordo co que dis ti, o sea, que realmente eles moitas veces non teñen un asideiro a hora de poder implementar unha actividade que teóricamente é sinxela, é moi posible de desenvolver na aula, pero resulta que as cargas docentes, as dinámicas dos centros, non lles permiten, por exemplo, nese rango de idade, traballar dun xeito máis dúctil, non? Se o queremos levar así. Por exemplo, no bacharelato, eu estas cousas non debería dicilas, pero as vou dicir, no bacharelato en Pontevedra casi temos a batalla perdida, porque non podemos entrar no centro porque alterar unha dinámica de obxectivos que eu estive 1 ano e medio intentando, ao final dixemos, bueno, pois vamos a facelo de outra maneira, vamos a sacarlos do centro, vamos a provocar que o profesorado deste centro, xente moi concreta, se xunte con nós, lle preparemos as unidades didácticas e que na confrontación cos cineastas xurda algo de aí, non? É sempre certo, é moi positivo, porque a xente que ven, de feito, é moi proactiva, Jaión estivo David Fidalgo, David Fernández, pero facemos unha cousa tamén con eles, que para min é básico, que non buscamos películas infantiles ou juveniles. Queremos que vexan unha peli de Jaione, e que estén con arima, e que queden sorprendidos, e que despois empecen a tirarlle dardos a Jaione e ao seu equipo, e que eles busquen unha interacción co alumnado directamente, non? Creo que é moi enriquecedor tamén, desde o meu punto de vista, como intentando chegar a todas as esferas, non? Do que é a educación, tamén que os universitarios que non poidan ir ao Obradoiro poidan ir a un taller co ECAM. Somos conscientes de que realmente facemos moi pouco, é a sensación que teño, e que si hai unha demanda. Hai unha demanda moi alta, porque te das conta, nos empezamos con isto na primeira edición, pero a fomos como conformando entre a edición 2 e a edición 3 como bloque, non? Como un proxecto elástico que nos permita traballar, pero realmente hai moita demanda dos centros e hai unha falta de información, que é a sensación que teño. É moi gratificante porque logo o feedback que estableces con eles, non? Esa retroalimentación que mantés con 6 ou 7 centros educativos da cidade e da contorna, a sigues mantendo. Ainda agora que non podemos facer actividades dentro, pero sí é certo que noto que eles están como moi desprotegidos ou como moi desinformados, non? A hora do que poderían facer nunha aula. É unha sensación que teño, polo menos. Sí, en estas cuestiones que estáis abordando está bien el baño de realidad del aula, ¿no? Que es muy interesante, ¿no? Que sí, para mí bueno, desde fuera, sí. ¿no? El baño de realidad de lo que es un aula, ¿no? Y luego lo que es el funcionamiento de un centro también, ¿no? Que a veces impide muchas cuestiones, ¿no? Que no tienen por qué, pero bueno, no vamos a entrar en ese debate porque sería muy complicado, pero sí que es interesante estas cuestiones que habéis abordado los dos, ¿no? Sobre este trabajo y esta demanda, ¿no? Y podemos abordar luego un poco la formación, ¿no? Del profesorado, que efectivamente yo con la formación que he dado a profesorado, algo realmente impactante es que profesorado adulto, ¿no? Con años de experiencia, no ha pasado nunca por procesos de creación. Y cuando decimos procesos de creación hablamos de procesos de pensar y reflexionar. Y por lo tanto, cualquier planteamiento que hagas de ese tipo, en un principio para ellos es como un abismo que se les abre delante, ¿no? Y alguno casi abandonaría el curso de manera inmediata, ¿no? Cuando lo abordas ya el primer día que tienen que hacer algo, ¿no? Entonces, claro, esos son los asideros, ¿no? También que yo considero que son importantes. Por eso esa manera en la que estáis abordando todos los programas son fundamentales, porque aún de alguna manera combinan esta teoría y práctica, ¿no? Y esta necesidad de que todo se aprenda a través de la experiencia. Yo no sé, Mónica, si nos puedes comentar un poco, después de todos estos años de recorrido, cómo estáis viendo, ¿no? Y qué os preocupa o ocupa en relación a esta cuestión, ¿no? Que a mí también, como ves, me interesa mucho, de lo que permanece en los centros, ¿no? Porque estamos hablando de programas complementarios, ¿no? Que hablamos de complementarios cuando se desarrollan curricularmente dentro del horario lectivo, pero que, como sabemos, pues llegan a espacios reducidos, a muy pocos centros, ¿no? Porque no tienen la financiación que debieran ni ocupan o preocupan lo que debieran, ¿no? Es una lástima pues que no nos haya podido acompañar hasta el final el secretario Seral, ni siquiera de inicio, ¿no? Porque precisamente a mí me interesaba esa presencia, ¿no? Para que entendieran, ¿no? Cuáles son las cuestiones que entran en debate. Mónica, no sé cuál es vuestra experiencia con respecto a esta cuestión. Sí, tal cual o que diste unha das maiores inquedanzas, ¿no? Un pouco o que queda, ¿no? O que permanece. Digamos que, bueno, como sabes,
Cinema en Curso o desenvolvemos dentro do marco do Plan Proxecta. E o Plan Proxecta, incluso ao principio, o que facilitaba era como rotación de centros para que moitos puidesen participar e non repetir. Pero claro, xusto este tipo de programas o que necesitas é permanecer no tempo, no centro, digamos, porque é cando realmente os programas se convirten en algo estructural e os profesores o primeiro ano están en shock, como ti dis, non? O tema de enfrentarse a un proceso de creación é algo que, bueno, que incluso para os propios cineastas é algo agotador, non? Con moitísimas incertidumbres, non o podes gestionar bien, e digamos que non é a súa profesión é a pedagogía, non? Entón, realmente se sinten moi desprotegidos e por iso a importancia de acompañar moi ben permanentemente e adaptando moitísimo a formación á realidade concreta de cada centro. Esto en programas como en Cine en Curso, donde se vai a desenvolver unha curta entre unha clase, por exemplo, de 25 rapaces poñéndose de acordo por consenso, non por votación, aí, ademais, para facer unha cortometraxe e logo estrearla. Isto é un traballo moi forte e que conlleva, pois, soamente se pode facer se hai un equipo moi grande entre os docentes, os coordinadores e os cineastas, e un compromiso e unha xenerosidade, eso está clarísimo. Ti o sabes ben, Sergio. Claro, cal é o noso desafío? Claro, a idea é que desde Cinema en Curso testeamos moitísimas metodoloxías. Isto nos permite xenerar outros programas que poden ser máis fáciles de exportar a moitos centros dunha maneira moitísimo máis rápida, global ou polo menos de entrar. É dicir, o programa máis forte de recursos é Cinema en Curso, pero claro, nós temos a nosa programación regular para infantil e para secundaria. O programa Cinet, que tamén Cinet é unha plataforma de cine europeo feito con fondos da Unión Europea precisamente para poñer en valor o patrimonio fílmico europeo, que vai acompañado, en Galicia tamén o coordinamos nós, e tamén vai acompañado dunha formación aos docentes e tamén de propostas de creación para que eles dunha maneira autónoma o poidan facer na aula, con dosieres pedagóxicos que de algún xeito recollen moitísimos materiales e moitísimas propostas de creación nas que os docentes se poidan sentir cómodos, desde traballos máis orales a traballos máis plásticos, bueno, que recollan un pouco todas as posibilidades de traballo na aula co cinema. E logo tamén, claro, a idea é poder implementar, pois, por exemplo, xóvenes programadores na nosa filmoteca, non? Jóvenes que coñezan o cine e o programen na sala de cine, pero digamos que dúas das cousas que ti apuntabas me parecen fundamentales realmente para abordar un debate serio sobre a pedagogía do cine na aula. Por un lado, a formación dos docentes, esa formación en procesos de creación tamén, digamos, en experimentar para descubrir realmente o cinema e poder disfrutalo, non? Transmitir esa ilusión da que falaba Jaione. E, por outro lado, o acceso aos materiais. Este é un punto esencial. Creo que é moi importante a elaboración dun catálogo de películas libres de dereitos para o ámbito educativo, acompañadas de materiais potentes con posibilidades tamén de procesos de creación que realmente permitan articular logo pois, toda esa formación, non? Se ten que sustentar nese catálogo, porque é verdad que hai moitas películas que a nos interesan e que non temos, que é costosísimo estar programándolas. Se os propios alumnos, incluso tivesen esas películas para utilizarlas no ámbito educativo, bueno, poderían estar programando eles mesmos os de bacharelato para os de secundaria, os de secundaria nun CPI para os de primaria, non? Entón, todo este xogo, non? Todo o que o cine pode dar
ten que pasar un pouco por aí, non? Por este tema da formación a escola como lugar de oportunidade, coa formación dos docentes e con un catálogo de películas adecuadas para esa transmisión do cine na aula. Sí, ganando un poco con todo esto precisamente, pues yo ya veis que voy caminando un poco en esta sensación, ¿no? También de que estas oportunidades, que estos movimientos, que estos programas, que estas inquietudes desde el cine y yo especialmente valoro todo este trabajo de los cineastas también, ¿no? Y de los que estáis trabajando en el ámbito del cine, especialmente en Galicia, que tenemos ahora mismo unos creadores y unos cineastas con una filosofía tan extraordinaria y con una diversidad tan extraordinaria y con esta capacidad además y con esta generosidad, ¿no? de trabajar en ámbitos educativos, pues yo creo que habría que aprovecharla. Entonces, ¿de qué manera? E insisto, estos programas son espectaculares y son necesarios y tienen que estar disponibles. Y aquellos centros que lo soliciten o profesorado particular que lo necesite, ¿no? Que tengan esa posibilidad, porque no hay nada como tener ese acercamiento, ¿no? entre los cineastas además y los procesos de creación. Pero ¿de qué manera podemos además, teniendo en cuenta que, como he intentado explicar antes, ya está integrado desde hace más de 5, 6 y 7 años en los contenidos curriculares de materias específicas donde debe trabajarse y de otras materias de manera transversal? ¿De qué manera se puede no sé si ya directamente abordarlo desde la experiencia de los cineastas, que podéis decir ahora un poco de qué manera, si habéis reflexionado sobre esta particularidad? ¿Cómo influenciamos en la administración para que se desarrollen planes de formación bien trabajados, estructurados y masivos, donde los cineastas precisamente con esta percepción pedagógica y con esta experiencia además que me parece fundamental, ¿no? Haber pasado por este pánico escénico también, pues de qué manera se puede articular, ¿no? Para trabajar una formación de profesorado con esta metodología, ¿no? de trabajar a través de la experiencia y de los procesos de creación. A ver, yo desde nuestro punto de vista creo que hai un problema. Mónica ten moitísima máis experiencia que a min nesto, pero eu creo que hai un problema de comunicación. Mi abuela, cuando era pequeño, me decía: yo conecto onda pesquera y tú estás en FM, ¿no? Entonces, creo que a veces está pasando eso. O sea, que nosotros tenemos no solo la voluntad o la capacidad de coger un teléfono o mandar un mail y liar a gente que sabes que te va a responder, pero también tienes muchas veces la sensación de que se produce una estenosis o una esterilidad en las cosas que no está en tu mano, porque no hay un otro que entienda lo que tú estás proponiendo como lo pueden entender los 4 que estamos aquí en este momento. Y a mí me produce un nivel de frustración altísimo, porque yo digo, si yo soy capaz de ir a un centro educativo con 2 compañeras y en 45 minutos salir de allí como si corriera un maratón, feliz como un niño pequeño en el que acabo de dejar atrás, y que germinen cosas y que luego nos manden tiras de zootropos que hicieron con los profesores, o los taumatropos, o que hagan una actividad complementaria después de que tú hayas estado en clase de primaria y que los profesores están hasta aquí. Yo digo, si somos capaces de conseguir esto, ¿por qué no podemos tener una reunión sectorial con gente que quiera escuchar y que quiera entender lo que le quieres proponer? Que yo creo que es por donde va Mónica directamente. Porque llega un momento que tienes 10 dedos en las manos, no tienes más. Y yo puedo intentar liar a Jayone por 50ª vez, pero hay un problema con eso. Que eso llega un momento que el recorrido, la autopista se corta. Porque, ¿qué hacemos? ¿Cuál es el cuarto salto mortal que vamos a dar? Si yo lo que quiero es socializar y promover la interacción social como propone Mónica, y llega un momento que me doy con una pared. Y es fundamentalmente por no sé si es una falta de entendimiento o un no querer escuchar. Porque a veces te vas a una reunión y te dicen, no, ¿y cuánto le cobráis a los centros? Nada. Nosotros vamos a un centro y no le cobramos a ¿cómo le vamos a cobrar? Entonces ya decir, bueno, entonces, ¿cómo hacéis esto? Pues lo hacemos así, pum, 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 pum. Y dicen, bueno, pero no le entiendo. Entonces ya te empiezan con el no le... Entonces digo yo, bueno, ¿y yo qué quieres que te explique? Porque no sé qué explicarte. Si te traigo un dossier, me siento contigo 2 horas y te parece una marcianada lo que te estoy planteando y no te parece ni útil. Que a mí a veces la sensación que tengo, Mónica, es que
sea, dices tú, bueno, pero no te estoy contando nada extraño. Esto se hace en 50 millones de países. La educación audiovisual está reconocida y se puede aplicar. ¿Por qué no damos un paso más allá? No sé, esto es una concatenación de disparates, lo que acabo de soltar, pero es la sensación que tengo con estas cosas. No, seguramente es la experiencia que hemos tenido todos, seguramente. Pero para no ser algo, o sea, muy a favor suliñar a colaboración e o apoio incondicional do Plan Proxecta, para non ser fundamental. Claro, sí. Digamos que nos somos Filmoteca, non coñecíamos moi ben como funcionaba. Agora, perfectísimamente, entendemos todas as problemáticas dos centros educativos e o tema o que apuntaba de introducir outros tempos de traballo, outros ritmos na escola, este tema que apuntabas tú, Suso, do bacharelato, non? De traballar con eles un pouco pola presión que teñen coas probas de segundo de bacharelato, non? Pero para nós Proxecta un paraugas esencial, porque de algún xeito os centros que traballan en Proxecta teñen que comprometerse desde o momento que solicitan traballar por este plan, a través deste plan, asegurar eses tempos, esas cuestións organizativas que nos pedimos na convocatoria. Pedimos entre 20 e 25 sesións para que o cineasta acuda, reservar toda unha xornada de traballo, e non solamente con Cinema en Curso, tanto Cinet como Fotografía en Curso, as exigencias non son tan grandes, pero ao mesmo tempo o Proxecta ese paraugas que certifica, por un lado, a innovación educativa aos docentes, porque o curro que se meten é brutal durante todo o ano, non? E, por outro lado, tamén nos dá acceso a que a formación que impartimos, que pois con moitísimo rigor, en sábados, fora do seu horario xa cando están moi cansos de toda a semana, estea incluída no Plan Anual de Formación do Profesorado, co cal para nós isto é esencial, porque é como traballar desde dentro da Consellería me consta que o resto dos plans Proxecta é similar, non? Un pouco a posibilidade de transformar nos centros educativos a través de metodoloxías o modo de transmitir o coñecemento, non? Desde logo, para nós, isto sí que non creo que puidésemos traballar con a exigencia coa que traballamos se non estivésemos dentro do paraguas do Plan Proxecta. Jaione, non sei se queres comentar algo con respecto a esta cuestión. Eu creo que podo aportar máis en outros temas. Realmente eu como cineasta sí que a miña reflexión de como conseguir, digamos, sensibilizar ao alumno, como pois sí que hai unha reflexión máis profunda ao respecto, pero como conseguir dende un pouco as institucións que se apoie para poder, eso a verdade que é algo que eu non toquei ata agora, entón tampouco podo aportar dende aí, disculpa. Vale, pues un poco esta idea, ¿no?, de lo que comentaba también Suso, ¿no?, de efectivamente suele haber como una especie de muralla, pero yo recuerdo cuando se presentó el libro de Cine y Educación en la Academia de Cine, que estaba yo allí presente, y estaba Ángel Gabilondo, porque había una representación política también de diversos partidos, y él como ministro de Educación que fue, pues se sintió muy mal y tomó la palabra de entre el público y dijo que se sentía un poco avergonzado, ¿no?, de no haber conocido estos temas, de no haber sabido de su importancia, de su interés pedagógico y de no haber podido trabajar estos aspectos como ministro, ¿no? Entonces, a veces vamos a creer que hay una cierta ignorancia, ¿no?, que igual hay que hacer una cierta pedagogía también con los políticos. Yo le había insistido sí a ver la posibilidad de que estuviese alguien representando, pero bueno, las agendas son siempre y no acaban nunca de estar, ¿no? Entonces, falta ese diálogo, yo creo, y esa comunicación. Nuestro proyecto, por ejemplo, lo conocen, nos lo han premiado igualmente, pero luego a la hora de la verdad no hay un interés, ¿no?, por acercarse y ver qué posibilidades tiene eso desde el punto de vista pedagógico a la hora de extenderlo, ¿no?, y qué importancia tiene y de qué manera hacerlo, ¿no? Entonces, bueno, un poco en esta dinámica que quizá hay que crear un espacio en el que podamos sentar a los responsables educativos, donde haya representantes de
del profesorado, donde haya cineastas que han trabajado estos aspectos, donde estéis todas estas personas que diseñáis y programáis y que generáis estos momentos, ¿no? Y hacer un encuentro donde por lo menos se pueda dialogar y se pueda exponer. Yo no sé si esto lo veis viable y quién puede llegar a organizar algo como eso. No, viable no lo sé, creo que sí que es totalmente necesario, porque sí es cierto lo que apuntaba Mónica, pero por ejemplo nosotros que trabajamos a menor escala y a un nivel más local, ¿no? La irradiación es menor, en nuestro caso, o sea, yo he solicitado varias veces eso, reunirme con el delegado de educación y bueno, estoy esperando a que me dé el delegado provincial, ¿sabes? Entonces, este tipo de cosas, luego está la sensibilidad. Hay muchos factores, ¿no? Pero sí, realmente es extremadamente llamativo que si eso está reconocido como tal y como necesario y que es necesario incidir sobre algo que conforma tu percepción de la realidad, tu sensibilidad, tu forma de entender el mundo y tu acercamiento al conocimiento, que eso no esté sobre una mesa. O sea, y me da igual que sea el Ayuntamiento de Pontevedra, el de Santiago, la Xunta, o sea, es algo que está ahí y que va a determinarlo, yo creo que en 4 o 5 años infinitamente más, ¿no? Porque los hijos de mis amigos todos están, como diría mi abuela, pitoños de estar usando el ordenador todo el santo día en clase, en casa y demás. O sea, el sistema de aprehensión viene todo por ahí. Y creo que una de las cosas que sí debería haber, que para mí es la básica, habría que demandar una especie, y esto igual es una tontería, pero un CEFORE real, útil y formativo. O sea, que corte las 4 provincias, tenga un centro neurálgico y que sea desde el FEGAI, que me parecería magnífico, de la Filmoteca Gallega, donde se implementen cosas para formar realmente a todo el profesorado, porque luego a veces también tienes la sensación, desde fuera, a mí me lo comentan amigos que son profesores, es que otros que no entran en los programas se ven como abandonados, ¿no? O sea, que dices, bueno, es que no soy capaz de llegar al programa del FEGAI y me encantaría, o sea, Cinema en Curso, porque es una maravilla, pero es cierto que ellos tampoco son una legión romana, no pueden ir a todos los centros de Galicia. Entonces, entre eso y la nada, creo que sí podría haber un término intermedio. Para eso estás tú, ¿no? Una persona que tienes muchísima experiencia. Creo que habría que buscar un puente que permita, pues cada 3 meses, una formación básica a lo largo de un protocolo de 3 años en los centros de educación. ¿Para qué? Ahí habría que hablar con el CAFI, que es que centraliza toda la formación. Claro. Yo ya he hablado con su director en una ocasión sobre esta cuestión, pero efectivamente yo no soy nadie. A ver, me pueden conocer, pero yo soy un docente de secundaria, no dejo de ser más un docente de secundaria, que tendrá una experiencia en la que sea, pero mi voz, pues bueno, es relativamente interesante. Quiero decir que igual aunar fuerzas en este sentido, ya que se organizan este tipo de debates. Pero tú te basas en algo maravilloso que es lo experiencial. Tú has experimentado durante muchísimos años con seres humanos que son los alumnos. Los festivales, por ejemplo, yo es una cosa que tengo muy clara, un festival solo va a pervivir y va a tener la función de interacción social y la promoción de esa comunión entre todos los agentes sociales, el público, profesionales y demás, si el rango de educación no dogmática, pero sí útil y fructífera, germina bien y va hacia donde tiene que ir. Porque nosotros no somos, yo lo veo en Pontevedra, nosotros no tenemos la capacidad de implementación que hay en otros sitios. Entonces dices tú, ostras, esto es una pena, porque esto, si pudiéramos hacer fuerza para ayudar y suplementar a la Filmoteca Gallega, pero al mismo tiempo decir, oye, ¿por qué no hacemos las cosas? Aparte de esto, ¿por qué no buscáis la manera de formar al profesorado? Porque al final yo acabo haciendo tonterías y quedando con colegas que te invitan a las cañas para darle los fragmentos de las películas, para hacer una pequeña unidad didáctica, para que la puedan utilizar en el aula. ¿Sabes? Y lo hago encantado, soy feliz. Pero digo, esto habría que regularlo. Bueno, no sé si hay algún comentario por ahí de los asistentes también que pueda enriquecer un poco el debate, y si no, pues si os parece, pues yo voy a emplazar, porque mi misión aquí era un poco enredar, y voy a emplazar pues a todos los que estéis trabajando en esto, pero especialmente a la Academia Galega de Audiovisual, a la Filmoteca Galega, a GAPI, que nos ha reunido aquí, a GADIC, etcétera, etcétera, que sean los que de alguna manera coordinen un encuentro, aunque solo sea un encuentro, pero largo, profundo, preparado, ¿no? Que no se convierta solo en aquí estamos, yo soy este y tú eres el otro, sino que haya una escucha real y, bueno, ya veremos qué pasa.
Vale, pues nada, Sergio, recogemos el guante y desde nuestra humilde posición, ¿no? Vamos a hacer lo posible para que vuestra voz se escuche y que, bueno, que de una vez por todas los esfuerzos vayan juntos, ¿no? Y no en caminos paralelos. Nada más, agradecer a todos los participantes que nos han acompañado, por supuesto a los ponentes y bueno, nos vemos en las próximas jornadas de Agapi. Muy bien. Gracias a todos. Muy bien. Muchísimas gracias. Hasta luego. Gracias.